Un problema grave, para mí gravísimo, que non sabemos como se chama este sitio. No, para mí é un sufrimento, porque está publicada como Os Sotos. Eu dubido moito que exista esa palabra en Galicia, sería un solto ou tal. Está publicada como Petrolifo da Costa, está penso que non se chama de ninguna maneiras, pero hasta que subamos con xente de San Miguel aquí, a ver se queda alguén que saiba como se chama isto. Hai unha tomadiña aquí abaixo, hai outra por aí, hai un nacente de agua aquí debaixo, mellor con ese referente sábeno, pero non sabemos como se chama. O sea que isto que pode pasar en moita parte de Galicia, o día que descubres un petrolifo, morreran os vellos, non se sabe como se chama, pois o petrolifo B42, por como lle chamamos a isto. A arte rupestre do noso país divídese en dous grandes grupos, hoxe imos mirar un nada máis, que é o grupo de arte abstrata ou xeométrica, que son aquelas figuras que identificamos cun motivo xeométrico, sobre todo buraquiños que imos mirar aquí que chamamos coviñas, circos concéntricos, labirintos, espirais, e na zona que vai dende Mos até Valencia e Camiña, reticulados, coa máxima concentración, reticulados como se fora un tabuleiro de xadrez. A máxima concentración está entre Baíña, Belesar e Sabarís, que hai en un kilómetro redondo hai uns 40 reticulados. No resto de Galicia coñecemos outro día cando fomos de noite dous ali nunha cara vertical dunha pedra en Cotobade. No resto de Galicia non hai nin o primeiro. No dibuixo que lle fixemos outro día isto dá a impresión de que o hai. Mirades que a arte abstrata normalmente está en pedras lisas, planas, que pasan inadvertidas na vegetación. Non é moi normal que nas pedras inclinadas o que normalmente está son as escenas de equitación, as de caza e as de armas. Dá a impresión de que cando son circos concéntricos, espirais, labirintos, que non interesa transmitir nada, o que interesa transmitilo para a xente que sabe onde está a pedra, que mentres que hai equitación, caza e armas de guerra, que é algo para transmitir poder, o poder do home que domina a natureza e que domina a sociedade, que está en pedra inclinada para transmitir unha mensaxe. Isto pasa, está perfectamente visible na pedra das procesións en Aguadalaxe, unha pedra de 12 metros de largo, 5 de alto, con 30 armas gravadas, armas ofensivas, armas para guerrear, nunca eixadas que tiraban moito do lombo, nin fuciños, nin machadas que tamén as había. E cando se gravan animais, nunca galiñas, nin pirús, nin peixes, nin ratos, animais potentes como a cabraloura. O sempre os animais máis potentes do bosque que había en Galicia, que sería o oso, que non está representado. Mira, hai unha lenda en Chapela que despois de escoitar ese sonido alguén morría mañán. Esa hai aquí tamén. Se hai aquí, entón, pero é verdad, sí ou non? O páxaro da morte. O páxaro da morte, sí, señor.